en Pasarón, dos grandes equipos, un que viñan en línea ascendente, o outro Pontevedra que xa estaba aí, que leva unha racha moi boa, e a verdade é que o partido víase bastante claro que o marcar o primer gol iba a se levar o partido. Foi un derbi moi intenso que mantivo, como decías, a emoción ata o final. Finalmente ese triunfo pola mínima dun Pontevedra que tería estas primeiras oportunidades. A verdade é que o conxunto pontevedrés por momentos xogou un magnífico fútbol. Esta é a acción do único gol do partido, minuto 38. Alejandro Vázquez remata ese córner botado por Organista, gran remate de cabeza, Sí, o partido foi moi igualado, dos equipos coñecíanse ben, son dos equipos importantes, e a verdade é que non é casualidade que o partido se resolvese nunha xogada a balón parado. O certo é que o Racing durante bastantes minutos intentou reaccionar, pero a verdade é que a iniciativa foi case sempre para o Pontevedra, sobre todo as ocasións máis claras. Sí, o Pontevedra o mellor que pode pasar é poñerse por diante no marcador, sobre todo xogando na súa casa, porque o contraataque é un equipo moi perigoso, e a verdade é que na segunda parte tivo ocasións para aumentar a ventaxe. De todos os xeitos, é claro, con 1-0 pois non podían estar tranquilos ante un equipo como Racing. De todos os xeitos, finalmente eses 3 puntos para o Pontevedra, 3 puntos tamén para o